Aquela muller estaba afeita a torcer o destino, cando non lle gustaba o que intuía nel. Aquela muller revelábase cada mañá diante dun espello. Co seu cabelo salvaxe, cubrindo as cicatrices da vida que levara antes de poñerse teas con encaixe, refaixo e saia. Aquela muller querería berrar que baixo a pel transparente da casa real corría o sangue sucio das veas azuis e que non está ben amosar a podremia. Porén, non se arriscaba a que a acusasen de terrorismo, desacato ou bruxería. Aquela muller podería abrir calquera porta, podería ter calquera aspecto, calquera idade, calquera cor no sangue. Vermello, como os labios da princesa viva. Violeta, como os labios da princesa morta. Aquela muller nunca matou a ninguén. Non por falta de vontade nin de oportunidade. Ata ela sabía que era o máis doado e, polo tanto, o menos interesante. Aquela muller non desempeñaba ningún papel. Foi ela mesma, quen quixo ser.